No sector forestal, así como noutros ámbitos industriais e agroalimentarios, camiñan desde hai anos cara a un novo modelo que aposta pola madurez dun mercado e a necesidade de utilizar produtos renovables. Galicia ten enormes posibilidades para ter un papel relevante no mundo da bioeconomía, dos bioplásticos, da madeira tratada, das fibras textiles. Este é o futuro. A bioeconomía, un concepto que engloba o conxunto de actividades económicas que obteñen produtos e servizos xerando actividade económica coa utilización dos recursos de orixe biolóxico como materia prima. Un modelo que Europa xa conta cunha valoración de 2 billóns de euros de facturación anual e xenera 22 millóns de empregos, o 9% do traballo do continente. O concepto da bioeconomía é sustituir materiais intensos en enerxía, materiais de difícil reciclabilidade, ou mesmo materiais prexudiciais a largo plazo, como poden ser os plásticos, e ahora mismo estamos todos nestes anos moi sensibilizados co tema dos plásticos, sustituir esa fonte inicial non renovable por unha fonte producida digamos, cos recursos naturais renovables, e ademais unha fonte que non compita ca produción de alimentos. Eu creo que aí é onde temos a marxen de maniobra. Non hai outra maneira de fornecer materias primas renovables e reciclables sin captar terras que teñen unha alta vocación digamos, para a produción de alimentos. O sector forestal pode ceñirse ás áreas forestais, ás áreas que non son prioritarias para a produción de alimentos, e pode xerar unhas fibras que son naturais e reciclables. Eu creo que o futuro, as oportunidades as temos alí, afortunadamente. Nós temos un potencial enorme, podemos decir que temos o noso ouro verde, non? Como decía Castelao, temos millor que o banco, que os cartos no banco, temos madeira nos montes. Pero temos que aprender a xestionar eso, non? Hai moitos países que teñen un territorio colmado de riquezas e que non o saben aproveitar. Así as cousas, non podemos deixar escapar esta oportunidade. Nós temos que ver a oportunidade que nos ofrece o abandono dos recursos non renovables como o petróleo e o carbono para buscar alternativas que nos está dando, pois, a tecnoloxía, por exemplo, para os textiles, xa estamos vendo composites que se están utilizando na industria do automóvil, loxicamente, pois, estamos mellorando no que é a madeira técnica, no? Que é a que mellor encarna a economía circular, cando o armario da nosa avoa deixa de ser uso, ou está vello, o trituramos e volvemos a facer un mueble. O consumo de papel, precisamente frente ao plástico, está tendo neste momento, pois, unha expansión gigantesca, no? Tanto polo comercio electrónico, que implica, como pola supresión dos plásticos e a sustitución dos plásticos por papel con carácter general, no? Nos textiles xa o dixen, pero nos supermercados, nas bolsas, o País Vasco acaba de poñer unha data definitiva para a utilización das bolsas de plástico. Neste momento xa empezan a cobrarse, é dicir, bueno, todo isto vai cambiar e son oportunidades para a madeira, porque o recurso é esencial, estamos nunha esquina do mundo, para que a xente veña aquí, para que a bioeconomía veña aquí. E que se pode facer desde o sector forestal neste eido? Agora mesmo, pois, estamos vendo que os plásticos están sendo un grandísimo problema, porque os microplásticos están acabando no noso sistema vascular, o que a natureza levoulle millóns de anos enterrar, nós o estamos desenterrando, estamos botando nos mares, na nosa comida, e no que bebemos. Cada vez que bebemos, pois incorporamos ao noso corpo. O que nos representa a madeira, pois é alternativas de produtos para que, además, gracias á concienciación das persoas do consumo responsable, pois teñamos un medio ambiente sostible e que teñamos unha capacidade de unha sociedade que é capaz de digamos, resolver os seus problemas, digamos, os seus recursos, con recursos sostibles. De esta industria vai a salir a construcción en madeira, os produtos innovadores en construcción. Pero das patentes que se estuveron desarrollando nos últimos 15 anos no mundo para utilizar a madeira. No textil, na madeira con material modificado, nos bioplásticos. Neste momento hai unha explosión de patentes en todos estos temas. Eu invito a entrar en H&M ou entrar en Inditex, mirar as etiquetas e empezar a ver os produtos que están sustituindo o poliéster, estos plásticos que a través da lavadora non son detectados polas depuradoras e chegan á cadena trófica, non? Pero incluso a sustitución do algodón. O algodón é un produto natural, sí, pero requiere 10 veces máis consumo de auga para producirse que a madeira. Esto sí que é unha preocupación para o ciudadano concienciado de Occidente. Se dá un cambio de paradigma da estrutura económica. Imos pasar dunha economía baseada en elementos fósiles a unha economía baseada en elementos renovables e sustentables. Eso tamén é un cambio de paradigma no consumidor. O consumidor non solamente vai a demandar precios e calidade, tamén o orixen do produto, que sea renovable ou sustentable, que os procesos productivos sean cuidadosos co medio ambiente e que ademais o produto final teña unha textura e sea confortable e saudable. Os procesos productivos, a industria, tense que adaptar a esa nova realidade e, polo tanto, aí é onde queremos incidir cas liñas estratéxicas. Innovación que permita adaptar o recurso natural á nova demanda do mercado. Desde a industria son conscientes da necesidade deste cambio e traballan para facilitar esta transformación. Lo más importante de todo esto es, primero, tenemos que ser conscientes de que utilizamos la madera constantemente a nuestro alrededor. La madera, el papel, cantidad de muebles, entornos, está por todas partes. Va a estar mucho más, porque tiene unas capacidades tecnológicas que son alucinantes, ¿no? Que estamos descubriendo, estamos empezando a descubrir, trabajando con las ligninas y las nanocelulosas. Pero lo mejor de todo es que utilizando la madera, generamos una cantidad enorme de beneficios ambientales y sociales. A tendencia mundial é a sustituir calquera combustible fósil ou calquera derivado do petróleo, plásticos, PVCs, etcétera. E cara aí é onde imos. E todo o que agora estamos utilizando e vemos que provén de aí, que provén de plásticos, tablets, teléfonos móviles, escudos de cascos de moto, pois verán de aí. Mira, dende cousas tan sinxelas como o propio papel de envolver alimentos, que ahora mismo, digamos que a protección contra a filtración de grasas, líquidos, gases, normalmente está basada en materiais plásticos, pois agora xa estamos empezando a traballar para que eso se poida facer con nanocelulosas. E dende aí ata o infinito. E pola parte da lignina, pois todas as materias plásticas que en moitos casos se utilizan como embelecedores de automóviles, como mesas, pois todo eso virá a partir da lignina. É dicir, todo 100% sostible e todo 100% natural e ademais biodegradable. Cualquiera que quiera contribuir al final al medio ambiente y a la sociedad va a utilizar cada vez más y cada vez mejor materiales más amigables, más cerca de la bioeconomía, ¿no? Ahora estamos viviendo este tema de los cambios de las bolsas de plástico por bolsas de papel, etcétera, ¿no? Yo creo que todo esto es algo imparable, la bioeconomía está aquí para llegar y va a crecer muchísimo más y cada vez vamos a necesitar más madera y vamos a utilizar más madera. Uno de los más importantes que tenemos de los beneficios ambientales es la lucha contra el cambio climático, porque lo que estamos consiguiendo es sustituir materiales que se producen a partir de petróleo, es decir, de carbono que nosotros extraemos de debajo de la corteza y que luego mandamos a la circulación en la atmósfera. Estamos utilizando algo que ya está en el ciclo de la atmósfera, ¿no? Estamos utilizando la madera que previamente lo ha fijado de la atmósfera. Estamos devolviendo carbono cuando ese producto termine de su ciclo vital y esta madera pues ya esté para destruir, para reciclar, ¿no? Para utilizar a lo mejor en generación de energía. En todo caso, lo que devolveremos será lo que ya estaba en la atmósfera, no lo que venía de la corteza, ¿de acuerdo? Con lo cual estamos haciendo un beneficio importantísimo para el cambio climático, que es uno de los retos más importantes que tenemos actualmente como sociedad. Nese sentido, aquí en ECE, en Pontevedra, estamos traballando en I+D, estamos investigando en dúas liñas fundamentalmente. Na liña da lignina para obter produtos derivados. que poidan ir ao sector de, bueno, a diversos sectores, no? Entre outros espumas para asientos do sector de automoción, salpicadeiros, etc. E por outro lado, estamos traballando en nanocelulosas, que as aplicacións son enormes, son tremendas, dende sustitutivos de metacrilatos a sustitutivos de plásticos, non? E aí estamos traballando porque claramente o obxectivo de todo isto é sustituir a todos os derivados de petróleo e moi especialmente, nomeadamente, os plásticos que coñecemos, pois toda a problemática que están xerando, bueno, nos océanos, sin ir máis lonxe, non? Entón, a nosa liña vai por aí. Evidentemente son proxectos a medio e longo prazo, pero, bueno, estamos moi ilusionados e poñendo moito esforzo neles, non? Visitamos o Laboratorio Forestal de Ence para coñecer máis de preto estas investigacións. Facémolo da man de Pedro Calvo, doutor en Química e supervisor destes procesos de I+D+I. Aquí estudan como aproveitar o que non se emprega da madeira para aplicalo en diferentes produtos e usos e así substituír os materiais non biodegradables. ENCE es una empresa que fabrica celulosa. La celulosa es la base con la que se hace el papel y el cartón. Aquí tenemos celulosa que se obtiene en nuestras instalaciones. Esta celulosa se cuece la madera, sale una fibra de celulosa que está sucia y se tiene que lavar. La corriente de lavado, la corriente que lleva las partículas químicas, las sustancias químicas, es una corriente que sale de color oscuro, que lleva la materia orgánica y que lleva las sales. Lleva también una sustancia de la madera, la lignina. La lignina viene a ser un tercio, varía entre especies, hay especies que tienen más, otras que tienen menos, pero viene a ser un tercio del peso de la madera. Y esa lignina se precipita y se separa. Y aquí tenemos lignina precipitada, pura, limpia, que ya se puede emplear. Unha vez obtida a lignina, que facemos con ela? Mi trabajo consiste en utilizar esta lignina para encontrar sustancias que sustituyan al petróleo. Luego lo que nosotros buscamos es compuestos o bien directamente de la lignina o por transformación de la lignina para sustituir elementos del petróleo. Por ejemplo, aquí tenemos una lignina que se ha hecho líquida. Este sólido se ha transformado para hacerlo líquido y con esto podemos emplearlo para hacer macromoléculas, para hacer polímeros. En concreto, poliuretanos. Os poliuretanos son os polímeros máis coñecidos para a fabricación de espuma usada como illante térmico, espuma resiliente ou acolchado. Isto en canto á lignina. E que acontece coa celulosa? La celulosa que hemos visto aquí, que son las especialidades de la compañía, hay un proyecto, por ejemplo, que quiere trabajar en nanocelulosas. Las nanocelulosas son celulosas de tamaño nanomérico, 10 a la menos 9 metros, que tienen propiedades especiales. Aumenta la resistencia, aumenta sus propiedades físicas y se emplean, por ejemplo, en las pilas de combustible, en las baterías. Todos los desarrollos que estamos viendo de celdas de baterías para el vehículo, para telefonía y para todo esto, en los electrodos se quiere emplear como materia, una de las materias principales, nanocelulosas y también nanocarbones obtenidos de la lignina, por las propiedades especiales que tienen. Aumentan la posibilidad de los ciclos de carga y descarga. En todo o proceso de transformación, a enerxía xenera máis enerxía. ¿Qué uso tenía este licor? Este licor lleva las sales químicas que se emplean en la fabricación y la materia orgánica. Las mejores técnicas disponibles en industria indican que el mejor aprovechamiento es el energético, que es como está montada la factoría. ¿Eso qué significa? Que se recicla este líquido a una caldera, se quema, se le da calor, y ese quemar las sustancias, lo que ocurre son reacciones químicas de oxidación-reducción. Se recuperan las sales, volvemos a obtener las sales químicas que hemos empleado en la cocción, y la materia orgánica, esto que tenemos aquí, esto directamente produce energía, y con esa energía generamos vapor, vapor para la fábrica y vapor para producir electricidad. No se pierde, se aprovecha. ¿Cuál es la idea? No vamos a quitar toda la lignina de la corriente, vamos a quitar una parte, y esta parte que vamos a quitar es la que queremos emplear para productos químicos. Como sustitutivo del petróleo. Como resultado de todo isto, no laboratorio puidemos comprobar xa as potencialidades e os usos da lignina en produtos que xa están sendo fabricados por diferentes empresas. Para iso temos que falar do proxecto Ligno Esprit. Trátase dunha inversión en I+D de Ence que persegue a revalorización da lignina presente nos licores negros do sector papeleiro para a súa transformación en novos produtos competitivos e medioambientalmente sostibles. En el proyecto LignoSpread, uno de los que ha desarrollado la empresa ENCE con un conjunto de empresas de Galicia, todas de Galicia, hemos buscado potencialidades y usos de aplicación industrial inmediata de la lignina. Así, por ejemplo, había una empresa, Canarga, que lo ha empleado para el conglomerado de suelos en espacios protegidos, donde no puedes meter un cemento. Pues esa aglomeración del suelo se ha hecho con lignina. ¿Por qué? Porque la lignina tiene propiedades adhesivas. Ha habido otra empresa, que Mega Alquímica, que está formulando limpiadores, se llama de superficies duras, hard cleaner, limpiadores de superficie dura para usos industriales. ¿Por qué? Porque la lignina estabiliza y ayuda a limpiar las grasas. Forma una emulsión que es constante en el tiempo, que es estable y puede ser retirada después con el agua. Hay otra empresa, Arteixo Química, que está fabricando floculantes para el tratamiento de aguas industriales y depuradoras. En el fondo lo que hace un floculante es agregar las moléculas y las moléculas van depositándose, van formando flóculos, moléculas de mayor tamaño y van depositándose por gravedad, a base de lignina. Cupa Innovación ha desarrollado espumas rígidas totalmente basadas en lignina. El poliol, una espuma tiene dos compuestos, uno de ellos es un poliol, el poliol lo ha sustituido al 100% por lignina, una lignina tratada, una lignina preparada, modificada químicamente. De hecho, la lignina líquida que hemos visto antes es la que emplea aquí. Y esta espuma se utiliza para hacer paneles sándwich, paneles de construcción. Aquí tenemos distintos paneles de construcción con distintos soportes, un fibroyeso, un OSB, partícula de trozos de madera, conglomerado de madera y de madera directamente. El poliuretano tiene, por un lado, propiedades de espuma y por otro lado, propiedades adhesivas. El propio poliuretano se adhiere a las dos partes, a las dos superficies y actúa de unión. Y de esta forma tenemos un material totalmente ecológico válido para la construcción. En esta pieza tenemos una prueba de resistencia por flexión, una máquina universal de ensayos bajo un brazo con una probeta, básicamente es un molde de hierro, va presionando y mide la fuerza. Y entonces ha demostrado que primero no ha perdido adherencia y segundo que soporta muy bien los golpes. Isto con respecto á espuma ríxida, pero tamén temos aquí a espuma flexible. La espuma flexible, en este caso no se ha sustituido el 100% de la lignina, sino que se ha sustituido una parte. Estos son asientos de automoción, los realiza la empresa Copo. Si os fijáis, es una pieza más compleja, tiene un entramado, un soporte, que es una tela sobre la cual se inyecta el material, y este material espuma. Esto es un material que es blando, que tiene que ser cómodo, que tiene que resistir un montón de ciclos de prensado, de tensión, de presión. En este caso, no es 100% lignina. La lignina se emplea sustituyendo un porcentaje, un 10, un 15, un 20, un 30. Sabemos por teoría, bueno, pues sabemos por teoría, sabemos por investigación, que se puede meter hasta un 50% de lignina, varían las propiedades. Pensemos en una cosa, una espuma de poliuretano es una fórmula compleja, viene a constar de unos 10, en torno a unos 10 componentes diferentes, la lignina es uno de ellos. Básicamente lo que tiene es aire, y el porcentaje de material es muy pequeño, muy, muy pequeño, básicamente aire, y sin embargo consumimos muchísimo de ello. Otro elemento que tenemos de las piezas de automoción son estas bandejas. Esta bandeja se va a introducir en el mercado próximamente por el grupo Copo, y está formada por celulosa y por lignina. La celulosa en el panel, en la tela de abeja y en la parte superior y posterior, y la lignina formando un poliuretano para la adhesión de las capas. Se consigue un material extremadamente ligero. Y al mismo tiempo con una gran flexibilidad, perdón, con una gran resistencia, muy duro, capaz de soportar grandes pesos en las bandejas. Isto xa se está a fabricar hoxe en día, pero as posibilidades da madeira nun futuro próximo non teñen límites. Las impresoras 3D, hay varios tipos de técnicas de impresión. Tú puedes meter un metal líquido o puedes hacer un polímero. Se empezó con polietileno, ahora se hace con PLA, que es un polímero natural, fabricado por bacterias, poliácido láctico. Bueno, nosotros queremos hacer poliuretanos basados en lignina para impresión en 3D. Y queremos jugar con poliuretanos y nanocelulosas, con lo cual fabricaremos material para impresión en 3D con alta resistencia y altas propiedades de fuente bio y que además sea renovable, tú lo puedas reutilizar. Yo al futuro lo veo con los materiales provenientes de la naturaleza. En el fondo, lo que hemos aprendido durante un montón de siglos es el petróleo, que proviene de la naturaleza a través de presión y temperatura y un montón de tiempo y reacciones químicas y un montón de microorganismos, rompiéndolo, y nosotros lo que hemos aprendido es a destilarlo, separar fracciones, a modificarlo. Ya no vamos a ir por ahí, vamos a acudir directamente a la fuente, vamos a transformar la fuente hacia aquello que queremos. Con el tiempo, y hay gente que ya trabaja en ello, incluso desarrollaremos por bioingeniería genética plantas que nos darán compuestos químicos específicos, y lo único que habrá que hacer será recolectar y extraer. No es un futuro muy lejano, se está haciendo. Un bosque es una fuente impresionante de salud, de vida y de economía. No hay que ser restrictivos con el bosque. Hay gente que dice, no se puede tocar. Si no tocáramos nada, estaríamos todavía en la edad de piedra, viviendo en cavernas. Hay que hacer un uso responsable, una transformación responsable del entorno que favorezca a la sociedad. Coñecemos agora algunhas das novas que nos deixa o sector nos últimos días. A Xunta de Galicia investiu 184.000 euros na mellora de cortalumes e pistas de máis de medio cento de montes no sur de Lugo. O delegado territorial destacou a aposta do goberno galego por poñer en valor o bosque, preservando a súa riqueza medioambiental e económica. Os montes beneficiados están nos concellos de Monforte de Lemos, a Pobra de Brollón, Folgoso do Caurel e Quiroga. Trátase en todo caso de montes de titularidade privada, na súa maioría de man común, que suscribiron un acordo de xestión coa Xunta. Ence Enerxía Celulosa prevé case dobrar o seu EBITDA, beneficios antes de deducir gastos, que acadará 550 millóns de euros en 2023, mantendo constante o prezo da celulosa. Así o presentou no seu plan estratéxico 2019-2013, que se apoia na diversificación de materias primas, produtos de celulosa e tecnoloxías de xeneración para aumentar a solidez do grupo. A compañía investirá máis de 1.100 millóns de euros no crecemento e diversificación dos seus negocios de celulosa e enerxía renovable e dedicará entre 125 e 225 millóns ao capítulo de sostenibilidade para reforzar a fiabilidade, excelencia medioambiental e seguridade dos seus activos. O Centro de Investigación Forestal de Lourizán en Pontevedra organiza a xornada técnica A madeira é presente e futuro, construción en madeira de piñeiro na era da bioeconomía. É o título dunha actividade que terá lugar o próximo 11 de decembro na sede do Centro de Lourizán. A acción abordará a arquitectura en madeira e as posibilidades dos piñeiros galegos nese marco. O teléfono para informarse sobre as xornadas é o 986 850 000. 986 850 000. Investigadores do CSIC catalogan 13 variedades de oliveiras autóctonas en Galicia. O achado abre a porta a unha produción de aceite galego diferenciado e de calidade en base a estas variedades. Aínda que nas plantacións recentes de oliveiras en Galicia, as variedades foráneas como a arbequina ou a picual, propias de Cataluña e Xaén respectivamente, son as predominantes. Este estudo abre a porta a optar por variedades autóctonas na produción de aceite na comunidade. Ademais, os primeiros resultados Resultados do traballo revelan unha baixa incidencia de afeccións sanitarias nas oliveiras galegas e gran calidade e orixinalidade do aceite destas variedades. Ata aquí o programa de hoxe. No próximo Ponte Verde abordaremos dous aspectos fundamentais para o futuro do sector forestal, a formación e a investigación. Coñeceremos desde como se realiza a mellora xenética do eucalipto ata como se combaten os seus principais enemigos a través da loita biolóxica.